No. Esa era. No, fue la de la Junta, porque la lleva con esta, pero la... Sería Portugal, E no eido cultural continuamos desenvolvendo o plan de reactivación inxectando os autónomos e para as microempresas apostando polo emprego, apostando. 700 familias a maiores puideron conservar os seus hogares gracias a que de primeira calidad. Somos os primeiros en activar a obra pública para non paralizar o tejido productivo pola innovación e pola transición ecolóxica. Para combater a pandemia, dinamizar a economía e atender tantas familias. Avance Mar, un plan dotado con 77 millóns de euros. O primeiro balance ante os cidadáns sobre como estamos tentando respostar o seu inmenso caudal de confianza. Quedan meses duros, moi duros. Quedan meses duros para todos. Meses de distancias, meses de máscaras, meses de restriccións e meses de extraordinaria complexidade logística para dispensar a vacina no menor tempo posible e coa maior seguridade posible. A pandemia pasará, pero teremos que seguir un tempo xestionando os demoledores efectos que deixa e deixará a pandemia. Non vos podo prometer que vai a ser sinxelo, nin tampouco vos podo prometer que vai a ser relaxado, nin tampouco vos podo prometer que o vaiades a pasar ben. Pero creo que a estas alturas isto xa o sabemos todos. O que si vos podo prometer é que valerá a pena. Valerá a pena cada desvelo, valerá a pena cada desgusto e valerá a pena cada día que cheguedes a casa moito máis tarde despois da hora da cea. Porque cando miredes atrás poderedes dicir con orgullo que vencimos a pandemia, que recuperamos o emprego e a industria e que ordenamos e diseñamos a Galicia de 2030.